As expresións que imos aprender hoxe en lingua de signos son sí e non. Recordas como se dicía adeus? Para afirmar algo faremos o mesmo, pero levantando o dedo pequeno. Se o que queremos é negar, farémolo co dedo índice de lado a lado, similar ao sexto que se emprega normalmente. Para estas expresións, o acompañamento xestual é fundamental. Lembra que a expresión facial transmitirá o ton que queiras comunicar.